ben saben, lamentablemente vivimos unha situación moi complicada neste mes de agosto, con fogos moi virulentos, con lumes moi virulentos. Agora, por fin, xa está chovendo, parece que se agradece, pero dende a Xunta de Galicia habilitamos varias liñas de axudas para axudar, entre outros, as propiedades que se viron danadas como consecuencia destes lumes. Por iso, dende que se convocaron estas axudas, o pasado luns estamos contactando con todos os alcaldes e con todos os veciños e veciñas que se viron afectadas as súas vivendas, ben sexa vivenda habitual ou ben sexa tamén segunda residencias. Ahora mesmo estamos en Carballeda de Avia, pero estivemos en concellos como Cualedro, Monterrei, en Ríos, Rubiá, Castrelo do Val, moitos concellos dando a coñecer estas liñas de axudas. As axudas alcanzan os 132.000 euros, estamos a falar dunha vivenda habitual, máis 16.400 euros polo enxoval doméstico. A parte tamén axudamos que mentre se rehabilita ou se adquire unha vivenda, neses casos sufragamos o 100% do alugueiro provisional mentre non volve no seu fogar e tamén os gastos de desplazamento e de mudanza. E se trata dunha segunda residencia, esas vivendas ocasionais, o importe da axuda alcanza os 66.000 euros máis 5.400 do enxoval doméstico. Prometimos axilidade, por suposto, non burocracia na tramitación destas axudas. De feito, xa temos concedidas dúas destas axudas para vivenda habitual, porque é a nosa prioridade, que volvan aos seus fogares aquelas persoas que se viron desprovistas dos seus fogares. Polo de agora temos 46 solicitudes a día de hoxe presentadas, 13 delas como residencia habitual as que estamos atendendo en primeiro lugar, desplazándose os nosos técnicos para facer esas valoracións económicas e, como digo, xa podemos dicir que xa temos dúas axudas concedidas, xa pagadas, xa transferidas por esas dúas vivendas que eran o fogar habitual e que se viron convertidos en ruína, neste caso no concello de Vilamartín de Valdeorras.